O Rotogal pecha unha temporada sobresaínte medíndose ao Cid Jovellanos. Os boirenses despediranse da súa afección e agardan facelo cun triunfo que os deixe terceiros no Grupo A. Remata marzo e con el tamén o falla a competición regular da Superliga 2. O Boiro Voleibol pon mañá punto e final a unha gran temporada na División de Prata do Volei Nacional e o fará enfrontándose a un duro rival, o Cid Jovellanos. O cadro dirixido dende o banco por Adrián Alves afronta o seu derradeiro encontro desta temporada 2024-2025, na que o equipo foi medrando xornada a xornada ata chegar a plantarlle cara os dous primeiros clasificados do Grupo A, o Textil Santanderina e o Arona Playa de los Cristianos, que disputarán as eliminatorias para ascender á Superliga. Os boirenses chegan ao tramo final da campaña despregando un gran xogo colectivo, con gran acerto dende o saque, boa lectura do xogo e cun enramado defensivo que poucos rivais puideron superar, e queren poñerlle a guinda ao pastel despedíndose ante a súa afección brindándolle a última vitoria coa que selarían o seu terceiro lugar na clasificación. Non será fácil, xa que o Cid Jovellanos sabe plantarlle cara ao Rotogal. De feito, no encontro da primeira volta superaron os da Barbanza por un claro 3-1, resultado que os boirenses non queren repetir. Os de Adrián Alves chegan a esta última xornada a 22 cun bo sabor de boca ao superar o Intasan Sadurniño por 1-3, mentres que o Jovellanos non puido co Vigo Voleibol e caeu por 1-3, quedando ata agora sétimo na táboa. Mañá sábado a Cachada abrirá as súas portas para albergar o derradeiro encontro desta campaña do Boiro Voleibol. O duelo ante o Cid Jovellanos comezará ás 7:30 da tarde.